A deputación financia con 500.000 euros a adquisición de tres camións de recollida de liso para a mancomunidade de Concellos da Serra do Barbanza. A chaga provincial permitirá renovar a flota de camións e mellorar o servizo público de recollida de liso, do que se benefician 80.000 habitantes. A Deputación da Coruña aprobou no Pleno Ordinario do mes de decembro celebrado pasado Benres a concesión dunha subvención de 500.000 euros a mancomunidade de Concellos da Serra do Barbanza, destinados a sufragar a adquisición de tres camións recolectores de residuos sólidos urbanos. O convenio xa foi ratificado cos votos favorables do PSOE, BNG e Partido Popular e a abstención da Marea Atlántica e Compostela Aberta. E o voto en contra de alternativa dos veciños. A chega provincial representa o 94% do custo total dos vehículos, que ascende a 531.000 euros. Con este orzamento adquiriránse dous novos camións recolectores bicompartimentados e un recolector de caixa estreita, que permitirán renovar a flota de vehículos que realizan as labores de recollida de liso actualmente e mellorar un servizo público esencial, mínimo e obrigatorio como é a recollida e tratamento de liso que cubre as necesidades de alrededor de 80.000 habitantes. As competencias da mancomunidade incluen a pre recolleita coa instalación de contedores e o seu mantemento, lavado e desinfección periódica, ademais da recolleita selectiva, o transporte ao complexo medioambiental situado en Lousame e o tratamento dos residuos sólidos urbanos dos concellos. A subvención provincial tamén vai permitir que non se aumente debido ao custo de dos camións, a cota que os concellos deben pagar a mancomunidade pola prestación deste servizo.